son as 4:25 da mañá. Imos un pouco, pois, efectivamente, correndo, porque as 5 collemos o bus e ainda temos media hora de camiño por diante. Entón, pois nada, sempre apuradas, eh? Reencontro. Porque Marta Leva desapareció unha semana, mira que estaban nas fallas. Reencontro. A cara de María. Ha pasado 5 días, ¿no? ¿Qué tal? Saudade, saudade. Xa estamos no aeroporto e queda media oriña ou así para que abra a porta de embarque. Están no baño porque, chicas, como mexa esta xente. E, pois nada, a agardar ata que abra a porta e xa subir o avión e de viaxe. Antes de marchar, pois unha parada para... Falta intensa, tío. Unha parada para almorzar. E mirade, como de forte que... Ás 10:30 imos a Rovariemi, máis esperar. Aí está, North Pole, pois nada. ¡Llegamos! Ahí está Patri, colocando cosas na mochila, perfecto. Como é esta fantasía de aeroporto? Absolutamente increíble, ¿no? Sen palabras esto, a verdade. Turistada máxima. Es que no sé si... Aquí estamos, chicas, esperando polo noso Uber. Saúda Hassan. Saúda yo. María no sabe pedir nube. María morre de fame. Ya no. ¿Quieres decir? Es que es muy caro. Este pequeño ascensor, ¿no? Pequeño literal. Uy, en fila. Es estrecho, pero es largo. Ya estamos. ¿Qué? He calido sentido de que eso ya. Chicas, ¿qué he visto? A ver. ¡Ah! El flipo por colores, tío. ¡Qué locura! Chicas. Increíble, ¿no? Este sitio. ¡Ah! Aquí hay una habitación. Bueno, yo tengo que venir, ¿no? Raca, taca, taca, taca. ¡Qué guay! Chicas, qué divertido. Encántame. Chicas, se queremos ata sauna. Wow, un sitio absolutamente increíble, ¿no? Vou deixar cargando o móvil. Imos ir agora a pola roupa, porque alugamos unha roupa para a neve para estes 2 días que imos estar aquí. Entón, pois nada, vou deixar un móvil cargando e despois cando volva xa nos ponemos a roupa e iremos dar unha volta. ¡Ah, sí! Universidade a 3:15 porque sabes... Para conocernos más. Ui, que che dá pa cara. Imos probar a sauna. Sauna. A sauna. ¡Ay! ¡Qué susto, chicas! ¿Ves qué pedazo? La verdad es que sí. Vaya perruca, vale. Hostia, qué calor, Dios mío. Hostia, 60 grados. Está bien jota. Ahora no, pero Pra sauna. Pra sauna. Chicas, estábamos na sauna. Queríamos facer este como cambio de temperatura típico, non? De calor a frío, non sei que. Xusto a sauna ten unha venta que conecta
cunha terraza fora, entón dixemos, vale, pois saímos por aí, en plan, unha venta grande para facer iso. E saímos, e de súpeto miramos o ceo, e que vemos unha aurora boreal. Que? Non sei, porque no vídeo non se vía ben, entón vou deixar así unha foto por aquí. E agora a idea é, pois, ducharnos, eu xa me duchei, cear, e despois de cear, ou ceando, inclusive, imos sacar a cea á terraza, así abrigadas, pois intentar ver máis, porque supostamente agora son sobre as 8:30 da tarde e supostamente ás 11 é o punto máis forte para velas, entón a ver se hai sorte. Que aproveite! Esta é a situación, chicas, super abrigadas, non sei se coller o gorro ou non agora, a verdade. Imos, efectivamente, dar unha volta, dar un paseo para ver se vemos algunha aurora, ainda que vai ser complexo porque penso que xa está nublado e vai ser complicada, a verdade. Mais, pois, un paseo, non? Vai! Aquí. ¡Coreografía! No sé cómo es. ¿Cómo es? Sí, bueno. Es exactamente igual. Cajas que me da mal. Perdón. Imos dar un pequeno paseo a ver se vemos auroras. Aurora. A ver se vemos a aurora. Mais está todo nublado. Entón, pois a ver se hai sorte, mais é complexo, a verdade é que sí. Vídeo o algo. Vídeo o algo. Chicas, toda a roupa como que reflite moitísimo a ver. A ver. No se da. Non se ve nada. Chicas, todo, non sei como se vai ver no vídeo, verdade? Todo absolutamente congelado. Iso sai efectivamente da miña boca. Ben abrigadas. Aquí non desfrutando deste clima tan cálido. Y Mira, Marta, vivindo a vida, non? E xa de vuelta no apartamento, pois imos dormir que mañá vai ser día intenso. Bo día. Preparadísimas. Ainda teño que... E agora sí, chicas, marchamos. Asinamos agora os permisos. Tivemos que traer o carné de conducir para poder subir as motos. Estamos aquí agardando o de que estea todo decorado de Nadal. A verdade é que me perturba un pouco, a verdade. Chicas. Marchamos. De camiño ás motos de neve. Chicas, esta situación. ¿qué son? Esos guantes en la guerra de nieve vais a tener ventaja. Acabamos de sair agora das motos de neve. Aí estamos todas, efectivamente. Chicas, que experiencia, non? Pode ser que eu adiantase de forma un pouco temeraria nun dos momentos porque había unha chica diante nosa que paraba todo o rato para facer selfies. Chicas, se queda inclusive perigoso para nós porque eu flipei, a verdade. Pois nada, adiantei así un pouco de forma temeraria, mas sobrevivimos, aquí estamos e agora creo que imos ir ver a Santa's Village, o pobo
de Santa Claus. A vila de Santa Claus, a movida esta de que vos traten ben, a verdade é que non mo creo moito, porque sinceramente, aínda que despois lle dean moita comida, que case non carguen peso nas zorras porque son moitos, mas despois están aquí encerrados todo o día, chicas. Eu non entendo nada, meus pobres. Juan no tenía la forma del jengibre, claro. Aquí estamos, chicas. Y pone que hay que... If you wanna be my lover. Perfectas, chicas. Estamos aquí efectivamente agardando para ver a Santa, o que pasa que hai un pouco de censura. Ui, non sei como poñer o móvil. Non nos deixan gravar, porque Santa ante todo é efectivamente capitalista, non? E quere cobrar a foto, claro. Entón, pois nada, verémolo e vos non o veredes. Só veremos en persoa. Para vivilo hai que vir. E saímos agora de visitar a Santa e mirad que hai xusto o lago, o círculo polar ártico. Aquí hai uns colantes que efectivamente o Celta, sempre Celta. Iso que dicía que está o está controlado, chicas, claro. Espera que me movo. O círculo polar ártico. E aí tamén o pon no chan. Un abrazo. Aquí a todos. ¿Te agarro? No, sabe. Será privada. E voltamos pro centro da cidade para xantar. E nada, e agora despois de xantar, xa xantamos, pois viñemos ao apartamento un rato, un anaco, para descansar un pouco. E despois pola noite, dentro dun, nada, 2-3 horas, cearemos, 2-3 horas nin iso, ou mellor 1 hora e media ou así, cearemos porque imos a un tour para intentar ver auroras boreais. A ver se hai sorte, onte xa vimos unha, así pequeniña tal, mais vimos. Entón, pois nada, a ver se hoxe tamén hai sorte. E xa estamos outra vez todas equipadas, porque agora pola noite pois collimos un tour para ver auroras boreais e ademais creo que nos levan dar un paseo en Zorra. Así que genial con este gorro que é moda, vanguarda, fashion. Así que pois nada, a ver que tal está. A cantidad de xente que hai que... Estamos agora nunha furgoneta, efectivamente, aquí, Saúda Patria Saúda. E supuestamente imos intentar ver auroras cun guía que entendemos perfectamente porque fala español. Unha vez máis, chicas, así. É que... En Zorra. Chicas que atrás nos trouxeron efectivamente unha manta, non? Aquí estamos, non? Ven tapadillas, ven tapadillas. Estamos viendo justo ahí donde... ¡Hala, mira! Se está poniendo un poco más verde. Chicas, non sei se veredes algo, todo iso verde é unha aurora. O que pasa é que, claro, así de noite, chicas, pois o móvil pilla o que pilla. Podedes saudar se queredes, o que pasa é que eso se vai ver unha sombra. Hola. A sombra. Perfecto. Cobertura de nubes a las 2 de la mañana, 0%. Marta. Marta, lleva... También había antes y no la había. No, antes había un 100%, perdona que te diga, Chersar. Por eso, digo, la había y al final. Sodes... No, quedó pegado aquí, espera. No. Ya está, ahora va a subir.
literalmente postas polo concello. Oh, oh. Aí vai, aí vai, aí vai. Va a caer. No, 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 mala idea, mala idea. Aplauso. Arroba concello Robadiemi. Págame. Xa estamos de volta no apartamento, agora sí que sí. Xa é a nosa última noite aquí. Creo que gravei algún vídeo máis, non sei como se verá no vídeo, así que o mellor poñemos así algunha foto de aurora boreal por aquí. Pois nada, imos dormir, estamos esperando, agardando, porque poñía que o mellor ás 2 da mañá si que se podían ver outra vez, mas agora cambiou e pensamos que non, así que o mellor imos directamente dormir. Veredelo no vídeo agora, se de súpeto aparecemos na rúa, pois estamos, e se non, pois non. Pues no. Pois efectivamente, imos dormir. Ata mañá. Bo día. Chicas, este pelo que manexo agora mesmo, que me comentades, non? Está un pouco, efectivamente, un cadro feito. Mais xa marchamos hoxe, xa marchamos. E ata aquí a nosa viaxe. Marchamos, seguimos devolver a roupa e despois xa marcharemos pro aeroporto, en principio. Genial, chicas, que divertido. E agora, pois nada, estamos aquí, efectivamente, mirando algún souvenir para o recordo, non? Para as lembranzas. A ver, xa topamos algo, porque son, a verdade, que bastante caros. Chicas, mirad con que estamos. ¿Cómo le pueden decir que no es santa, tío? Maybe you want to take a personal selfie with me. Yes. Hola. Pues nada, imos mercar agora pra xantar, basicamente, porque marchamos agora e, pois, hai que alimentarse, non, supoño. Marchamos, chicas. Estamos de camiño ao aeroporto. Mira de que tempo, a verdade é que... Ahora. Agora. Sí, sin dúbida. Pues nada, marchamos. Xa pasamos o control, xa estamos aquí agardando pro avión e xa marchamos ata aquí a experiencia, non, chicas? Que increíble toda, verdade, que fantástico. Aquí estamos. Nos separa. Ya. E como tiña, efectivamente, toda a miña fila libre, pois que xa cambióuse. E agora imos xuntas, perfecto. Nada, creo que vou rematar aquí o vlog, basicamente porque quedan nos 2 horas e 40 así de bo, que no espacio-tempo son 40 minutos porque en Dublín son 2 horas menos que aquí. E despois, nada, temos 3 horas ata Cork en bus. Nada interesante, entón como eu xa remato por aquí, porque penso que xa é suficientemente longo este vlog. Entón, pois nada. Ata seguinte, chicas. ¡Ah!